porque é unha iniciativa que nace na Guarda. Nace na Guarda porque foron os propios algúns afectados os que en un primeiro momento me puxeron de manifesto que en Cantabria se había producido un cambio normativo legal do que despois seguramente tamén falaremos, e eu posto en contacto naquele entón con María José Caribe, que hoxe está aquí, e con Mar Barcón, que era por aquele entón unha portavoz en cuestión de urbanismo. Pois se redactou unha proposición non de lei, quero recordar o mes de maio, período electoral tamén como hoxe, polo mes de maio deste ano, para levar ao Parlamento de Galicia. Esa iniciativa vai se tratar a semana que ven, e despois, na segunda parte da roda de prensa, unha vez que María José e Ismael posten en conta pormenorizadamente de que consiste ese cambio normativo que se propón, e que en definitiva é un instar ao Goberno da Xunta de Galicia, que confiamos en que se faga eco para que produza un cambio normativo que non deixe aos propietarios a unha sin razón, a un sin saber que vai pasar con eles, porque todos sabemos que as sentencias están aí, pero despois as indemnizacións se pagan con moita tardanza. Iso por un lado, e despois na segunda parte da roda de prensa, bueno, pois darei un pouco conta de como está concretamente o tema das 21 licencias, o tema de os apremios ou dos apercibimentos e da unha sanción que teño por parte dos xuíces, e falaremos tamén disso. Repito, fais aquí na Guarda porque nace na Guarda e porque a Guarda é un pouco de afectados. E un pouco de afectados e quero significaros desde o primeiro momento que haberá outros culpables, desde logo os culpables non son os afectados. A diferencia de outros lugares, contaron con licencias otorgadas polo Concello, con informes favorables, como xa sabedes, xa dixemos moitas veces, con informes de distintos técnicos de urbanismo e de distintos secretarios, e otorgadas por distintas alcaldes, entre os que me conto, e, por tanto, con toda a boa fe por súa parte, porque ao final o que fixeron foi executar unhas obras para as que contaban coa preceptiva licencia municipal, que por outros avatares, ao final, eu direi tamén na última parte, os tribunais acaban determinando que eran nulas. E, por tanto, eles son as persoas non culpables en todo este asunto, e, por tanto, eu creo que isto hai que resaltalo, porque é unha diferencia respecto de outros lugares de Galicia, onde o mellor si se deron licencia ou se procedeu a construir sin licencia, ou se deron unhas licencias con informes negativos de técnicos, unhas licencias mal dadas en dereito desde o principio. Bueno, non sei se con María José ou con a singularidade do problema da Guarda. E dentro do Grupo Parlamentario Socialista o que observamos son dúas cousas. Por un lado, que estaba presentando unha reclamación para que se resolvera un problema do que, en este caso, pois os propietarios das vivendas non son os responsables, pero que se ven claramente perxudicados, e por outra banda, para que tamén se intentara solventar un problema que de facto está ocorrendo en Galicia, que é o tratamento diferenciado de situacións similares. E se me apurades, o tratamento absolutamente diferenciado de unhas situacións que son lóxicas e razoables frente a outras que non son ni lóxicas ni razoables e os que a Xunta lle está dando cobertura. Nos, o que observamos é que hai concellos, como por exemplo o Concello de Fisterra, donde logo de sentencias judiciais se advirte que as construcións non están construídas de acordo a dereito, que, por certo, tiveron incluso informes municipais en contra, que o Concello foi advertido de que non estaba concedendo licencias conforme a dereito por parte da Xunta de Galicia, e a Xunta de Galicia vai lles dir: veciños tranquilos, que isto o imos resolver. O mesmo ocorre no Concello de Barreiros, donde os constructores, sabendo que están construindo en contra da legislación vixente, en contra dos informes dos técnicos municipais, pero iso sí, con un alcalde que é capaz de asinar esas licencias, a pesar das advertencias da Xunta, cando son declaradas ilegais por parte de un xuzgado, chega o alcalde, perdón, a Xunta e de novo lle di: tranquilos, que isto o imos resolver. Non sabemos por qué. No Concello da Guarda, a Xunta nunca tuvo a vocación de resolver nada. Pero é máis, non ten tampouco vocación de escoitar un alcalde que presenta un problema que é un problema, como nos explicará, acumulado de fai anos. Pero que o resultado dese problema é que persoas que construíron a súa vivenda de boa fe, é dicir, creendo que o facían
legalmente ben e coa información municipal adecuada, é dicir, a licencia municipal que lle otorgaba a posibilidade de construíla, pagando a súa licencia, pagando as súas tasas e facendo o procedimento correcto, agora observan que esas vivendas pois teñen unha orden de demolición porque non tendeles nada que ver nesa cuestión, foron declaradas ilegais e se ten que restituir a situación previa á construción desas vivendas e, sin embargo, poden observar como se lle tira as súas casas sin que a administración municipal ou autonómica lle fagan ningunha compensación como esta, na que se está a producir de facto, que de boa fe as persoas fixeron as súas edificacións, reunindo os requisitos legais nese momento existentes, hai que proporcionar unha alternativa. E, por lo tanto, hai que establecer as indemnizacións nun plazo aceitado. Nos decimos na nosa proposición que sexa como máximo en 6 meses, dende que existe a orden de demolición, que se estableza o valor de compensación aos propietarios e que se abone ese valor de compensación aos propietarios, pero que en calquera caso que unha persoa, antes de que se demola a súa vivenda, ten que ter a compensación aceitada e que esa persoa, ademais, hai que resolver que ten que ubicarse nun espacio, residir en outra vivenda, donde sexa, pero non pode quedar nada. Que hai que informar a xente, porque hai situacións, non que se corresponde co Concello de Baiona, pero para outros concellos sí, donde xa se coñece que se toman iniciativas, por exemplo, por parte do xuzgado, ou existen denuncias de actuacións irregulares en materia de urbanismo, e que aqueles posibles compradores ou posibles investidores deben coñecer. Por lo tanto, creemos que é imprescindible que exista un rexistro de como son as actuacións que poden levar como resultado unha situación de ilegalidade nunha licencia, nunha determinada parte dun plan xeral, etc. Por lo tanto, que hai que poñelo en coñecemento da xente, para que cando tomes a decisión de comprar ou de investir, teñas toda a información do que está ocurrindo sobre a legalidade urbanística das zonas, para que unha vez que unha determinada construción é declarada ilegal, pois hai que dar os pasos seguintes. E, por lo tanto, se non ten cobertura legal dentro do planeamento municipal, pois hai que demoler. Se a orden do xuzgado di que hai que demolela, pois hai que demolela. Agora ben, previo a iso hai que determinar a indemnización que hai que pagar aos afectados cando estes afectados teñen todo o procedimento legal perfectamente previsto. En que estamos, pois con que resultado dunha situación destas hai que demoler unha vivenda, ten que producirse sempre que se cubran de situacións de desamparo as persoas. Non poden ser que as persoas queden na rúa. Por lo tanto, a administración da Xunta de Galicia, xunto coa administración local, ten que promover os medios adecuados, os medios materiais adecuados para o realoxo desa partidista que está realizando a Xunta de Galicia da disciplina urbanística e do urbanismo. Hai que aplicar criterios uniformes e obxectivos en todas partes e non perseguir a un alcalde do Partido Socialista, neste caso. Creemos que non é lóxico nin razoable que o alcalde da Guarda non se lle escoite, se lle dé a espalda, cando que o que está presentando e reclamando é algo xusto. Que todo aquel que teña todos os instrumentos de planificación do territorio teñen que ser presentados, aprobados e utilizados de forma adecuada, porque desafortunadamente tamén miramos que cando convén se poden exprimir os instrumentos de ordenación do territorio para resolver falcatruadas. E ese é o caso do Concello de Barreiros, desafortunadamente. Nos entendemos que esta iniciativa, que ademais os grupos parlamentarios, como deberían saber os afectados, ou se non yo comentamos, teñen a posibilidade de, se este texto non resposta exactamente o que desexan, facer unha emenda para que cubra, non lles gusta a redacción, a podemos pactar, a podemos cambiar, pero o espírito da iniciativa é o relevante. E o espírito da iniciativa ten que, ou debería, conseguir que os 75 diputados do Parlamento de Galicia apoyemos algo que é xusto. Unha esperanza que nos traslada ao alcalde da Guarda,
en defensa dos intereses dos seus veciños, pois está enmarcada dentro dunha línea de actuacións que vimos facendo o Grupo Parlamentario Socialistas de Galicia, xa advertindo e denunciando no Parlamento de que a Xunta de Galicia está utilizando a súa capacidade e ámbito competencial en materia de urbanismo dunha maneira absolutamente discrecional e un pouco a carta según dos concellos nos que se trate ou según dos grupos de presión nos que se trate, sexan promotores, sexan persoas con determinado poder, dependendo de quen afecte, pois a aplicación da normativa por parte da Xunta de Galicia, o seu comportamento con respecto á execución de sentencias judiciais, con respecto ao seu comportamento a facer frente a situacións de ilegalidade flagrante en materia de urbanismo, pois é absolutamente distinta. Acabo de explicar ben María José, desde logo o caso de Barreiros, que lles direi alguma cousa máis, pois é un bon exponente. Porque nós defendemos que temos que facer unha aplicación seria e rigurosa en todo o territorio galego da nosa legislación urbanística. Nós non vimos aquí a pedir que se vulnere ningún tipo de legislación, nin que se pase por encima de nada, nin de ninguén, nin que se apoyar aquí ninguna cuestión que teña que ver con ninguna aberración no territorio. Non se trata disso. As aberracións do territorio, explicaremos depois, apoyan a outros. Nós non. Nós o que pedimos é que se trata a todos os ciudadanos por igual e cando se actúa de boa fe e cando hai licencias municipales que se otorgan para facer determinadas edificacións e que despois hai unha sentencia judicial que dice que non está ben feita esa edificación, pois teremos que buscar unha forma de resolver. Por qué? Porque non cabe dúbida que hai unha disfuncionalidade nas competencias de unha administración ou das dúas. Maior medida, evidentemente, os afectados entenden por que hai estes dous raseiros, estas dúas maneiras tan distintas de medir. Por que se mide de un xeito arriba, en Barreiros ou en Fisterra, e por que se mide de outro xeito aquí na Guarda. En definitiva, e porque sempre se me demanda por parte dos medios de comunicación como están as cousas das multas coercitivas. Bueno, como sabedes, paguei unha e a máis non o fixen público porque tampouco, bueno, non sei por qué non o fixera público no seu momento, o fixen público a mediados deste ano, me parece, se pagara unha en decembro do ano pasado. Teño dúas máis impostas recentemente, de fai 10 ou 15 días, e teño varios apercibimentos máis, co cual a situación a que me leva con carácter personal, porque as pago eu do meu pecunio, do meu bolso, pois me leva a unha situación evidentemente complexa económicamente.